A Deputación de Ourense abrirá o prazo de solicitudes do Programa de Termalismo Social 2025 o vindeiro 28 de xaneiro, ofertando nos balnearios da provincia un total de 92 quendas de estancias termais desde febreiro ata novembro. A principal novidade deste ano será o termalismo azul, modalidade que pretende potenciar as contornas dos balnearios como espazos xeradores de benestar emocional, propiciando a aprendizaxe e a adquisición de hábitos de vida para lograr unha longevidade saudable. No 2025, a Deputación de Ourense tamén agarda que se incorporen de xeito inmediato o programa de termalismo social os balnearios de Allariz, próximo a completar todos os seus trámites como centro termal, e o de Verán en Leiro, unha vez saíse a concurso público a súa xestión. Destaca tamén que a principios de marzo o balneario de Arnoia xa ofrecerá quendas para os diferentes plans de estancias e ademais incorporará por vez primeira o termalismo contra a soidade non desexada, o que permitirá ampliar o número de quendas e participantes nesta modalidade. A modalidade que ano tras ano concentra un maior número de solicitudes é a de estancias termais de 6 días. Vanse ofertar 92 quendas, dos que case unha vintena incorporan a posibilidade de desprazamento en tren de alta velocidade desde diferentes cidades e o seu posterior traslado ao balneario. En canto á modalidade de cultura termal, haberá máis de 100 quendas comezando o 22 de febreiro. A modalidade de tratamentos terapéuticos sen aloxamento dará comezo o 4 de marzo no balneario de Partovia.